Eu son Balbino, un rapaz da aldea, como a quen dís, un ninguén. E ademais pobre, porque da aldea tamén é Manolito e non hai quen lle tusa, a pesares do que lle aconteceu por cousa miña. No verán ando descalzo, o poquente dos camiños fai me alancar. Magoanme as areas e nunca falta algunha brocha para espetarse menos pés. Érgome con noite pecha, ás dúas ou tres da mañán, para ir cogando, restrebar ou xuntar monllos. Cando amañece, xa me doi o lombo e as pernas, pero o día comeza, sede, sol, moxardos. No inverno, frío, ganas de estar arreo pedo lume, muiños apeados, faladurías de neves e lobos. Os brazos son como as peteiras para encolgar forrapos. Murnas, fridas, dedos sententos. Que saben destos nenos da vila? Eles ignoran o que eu penso mentras voto o corpo un gurrucho de caldo con broa. O que eu sinto cando estou no monte pingando, aterecido, vendo por entre a chuvia unha fantasma veretemosa en cada árbore. A aldea é unha mestura de lama e fume, onde os canso ou vean e a xente morre cando está de Deus, como di a madriña. Os rapaces somos tristes, enredamos, corremos tras dos foguetes e aterrimos, pero somos tristes. Temos a pobreza e os trafegos da terra aniñados nos ollos. Eu quixera andar mundo, ir por mares e terras que non coñezo. Na fin e crieime na aldea, pero agora sinto a pequena, estreita, como se vivise nun cortizo. Teño pensamentos que non lle podo contar a ninguén. Algúns non me entenderían e outros chamaríanme tolo, Por iso escribo, e despois durmo como unha pedra. Quedo desatafegado, libre, como se me quitasen en riba un bocoi. Cousas miñas. E tamén de Smith, o capitán que estivo na guerra e cando voltou para casa puxos a escribir todo o que lle acontecera. Así está nun libro que me trouxo o landeiro. Se eu fixese un libro, nin falar o gallá que non me atopen o caderno, daríame vergoña, e non é para menos, porque nel deborco todo o que sinto, moi pouca xente o fai, todos abren o peteiro para dúas cousas, para decir a verdade ou para arredarse dela. Na miña casa non me comprendían, e outro tanto aconteceme na do landeiro. Eso é o peor que lle pode suceder a un, pero moita xente non se lle dá. Eu non sei se es varío. o mundo de arredor de min e adoezo por entendelo. Veixo sombras e luces, nubeiros que viaxan, lume, árbores. Que é todo esto? Ninguén me di. Poño por caso para que sirvan as estrelas, nin onde morren os paxaros. Sei de certo que moitísimos antes Anos antes de nacer eu, xa había sol e penedos e fuxía auga polo río. E estou seguro de que todo seguirá igual despois de que eu morra. Virá máis xente e máis tripando uns nos outros, Esqueféndose a drede dos que morreron, como se non houvesen vivido. Escribir no caderno, quen o diría, é como valdeirar o corazón. Parece un milagre, pois ao fin de contas non pasa de ser unha conversa comigo mesmo, pero para min é un milagre todo, dende as pingueiras de chuvia ata o canto do grilo. Aínda que se me ocurrise facer un libro como fixo Smith, de pouco valería o que contase. Smith estivo na guerra e eu son apenas o neno como me chaman na casa. Son Balbino, un rapaz da aldea, un ninguén.